Saudos, que tal como están, vimos de vivir a xornada grande da Ascensión, día que estivo marcado polas treboadas, que non impediron a milleiros de composteláns e visitantes desfrutar das nosas festas máis picheleiras. Non entanto, pese a que continúan os festexos, hoxe día laborable e con moitas citas informativas de interese. A primeira lévanos o edificio Quercus, onde o Club Financeiro mantivo unha importante reunión ca conselleira de Infraestructuras. No encontro, Etel Vázquez avanzou que a primeira fase do enlace orbital estará lista a finais de ano e as obras da variante de Aradas comezarán en poucas semanas. O pasado 1 de abril o Club Financeiro de Santiago reclamaba a través dun manifesto público a construción do enlace orbital da AP9 e a A54 no norte da cidade. Era a inexistencia de movementos por parte do Ministerio de Fomento o que impulsaba a entidade a pedirlle a Madrid que concretase a tramitación e financiación da obra. Ademais, dende o Club Financeiro pedíanlle tamén á Xunta que interviñese para poñer remedio ao problema e por iso solicitaban unha entrevista ca conselleira de Infraestructuras e Vivenda Etel Vázquez. Reunión esta que se producía hoxe e na que abordaban diferentes infraestructuras estratéxicas no Concello de Santiago. Por unha banda puñan o foco no inicio das obras do enlace orbital, obra que se executará en varias fases. A primeira, que xa comezou, vai a bo ritmo e podería estar rematada a finais deste mesmo ano. Es muy importante que la obra se ejecute en el 100% porque lo que supondría sería un aliviadero importante en lo que son las incorporaciones y las desincorporaciones de la autopista de la AP9, que realmente, tal como siempre nosotros denunciamos, el mayor problema que tiene precisamente son los cuellos de botella y las retenciones que se generan a determinadas horas del día, tanto en la incorporación como en la salida de la AP9. Tamén foi tema da reunión a variante de Aradas, unha actuación que mellorará o acceso ao polígono do Tambre e desconxestionará a rede situado ao noroeste da cidade, disminuindo os tempos de percorrido. Unha circunvalación aquí en Santiago que mellorará, dende logo, a conexión con outros diferentes concellos da área de Santiago, 6 millóns de euros de investimento da Xunta de Galicia, que as obras iniciarán próximamente, a principios do mes de xuño estarán as obras en marcha, polo tanto, unha actuación importante. Tamén se falou na reunión a importancia da conexión directa da AP9 ca cidade da Cultura e a intermodal. Desta última, o director do Club Financeiro de Santiago, Roberto Pereira, quiso recalcar a importancia da coordinación entre Xunta, Concello e Ministerio para a súa correcta execución. Por último, abordouse a chegada do AVE a Galicia, que se prevé que aterrice en Ourense a finais de 2019. Neste senso, Etel Vázquez incidiu en que o goberno galego xa ten feitos os deberes. E na semana que se cumpren 2 anos da chegada de Compostela Aberta ao Pazo de Raxoi, toca facer balance. O primeiro en facelo o mércores foi o PP e hoxe tocoulle o turno tamén o PSOE. Paco Reyes teno claro, falta xestión e proxecto de cidade. Na semana que se cumpren 2 anos da vitoria de Compostela Aberta nas eleccións municipais de 2015, o voceiro socialista fai o mesmo balance que fixo os 100 días, os 6 meses e o ano de goberno. O equipo de Martiño Noriega ten graves problemas de xestión ou, o que peor, non ten proxecto de cidade. O mesmo que dixemos cando facía un ano de goberno, cando facían 6 meses de goberno e cando fixeron os 100 primeiros días, non? E que é unha falta de proxecto para a cidade e unha falta de xestión. Iso nos entendemos que é moi grave, porque cando pasaron simplemente 100 días, pois ti podes justificar, acaban de chegar as institucións, teñen que facerse co organización, teñen que comezar a dar resolucións, pero cando estás xa no ecuador do mandato, o certo é que é lamentable que aínda estemos nesta situación. Entre os puntos positivos destes 2 anos de mandato, Paco Reyes salienta os acordos acadados cos socialistas nos orzamentos de 2017. En canto ás sombras, o voceiro socialista ten unha longa lista. Que non se cose cidade, é dicir, non hai proxectos en riba da mesa para superar a situación de división que ten o barrio de Conxo a través desa rotonda, nin tan sequera se falou de que facer na Praza de Galicia para resolver esa fronteira tamén que temos, non se volveu a falar xa máis do que o Boulevard Fontiñas para unir ese barrio de Fontiñas ca Rúa de Fontiñas e, polo tanto, co casco histórico, non hai tampouco unha solución para Romero do Naio, polo tanto, non hai un concepto de cidade, por outra banda, a falta de xestión que é evidente pois en moitos aspectos, tanto o mantemento, fochancas, beiras rúas, xardíns, contenedores de lixo, parques, como por outra banda, pois o feito de que se estivo alongando pois toda unha serie de contratos de servizos para a nosa cidade, pero que ademais están neste momento sen un soporte xurídico contractual. Se tivera que escoller 3 palabras para definir estes 2 anos de mandato de Compostela Aberta, Paco Reyes escolle falta, proxecto e xestión.
Tamén o voceiro do BNG fixo balance destes 2 anos de mandato do equipo de Compostela Aberta. Rubén Cela non comparte nin a visión catastrofista do PP, nin tampouco ese relato idílico que di o voceiro nacionalista ten o alcalde, do que bota en falta algo de autocrítica. En plan calificacións dos que fixemos SB, non? Pois necesita mellorar. Con estas dúas palabras define o voceiro do BNG os 2 anos de mandato de Compostela Aberta. Rubén Cela cree que no Ecuador da legislatura quedou patente a falta de experiencia e as carencias do goberno na xestión do día a día. Notouse unha incapacidade moi manifesta de abordar moitas veces as cuestións ordinarias do día a día do Concello, a falta tamén dun proxecto e un modelo de cidade a máis medio e longo prazo e, sobre todo, o que evidenciamos todos os días é que entre o que din e o que fan hai unha distancia demasiado longa, non? O relato é moi bonito, todos o podemos compartir, a práctica xa non é tan bonita, non? Por lo tanto, eu creo que este goberno aínda lle queda moito por mellorar se quere estar á altura do que realmente precisa e do que merece Santiago. Non en tanto, Rubén Cela recoñece que houbo cousas ben feitas, como a suspensión da licenza comercial do antigo Colexio Peleteiro ou a nova ubicación da Escola Municipal de Música. Nas sombras, o voceiro nacionalista salienta a xestión da municipalización da hora e do guindastre. Denunciamos cousas coas que non estamos de acordo, non estamos de acordo ca recalificación, por exemplo, do vello Hospital de Galeras, ou non estamos de acordo como se levou o proceso de remunicipalización da hora da grúa, ou non estamos de acordo como se levou a cabo, por exemplo, os orzamentos participativos. Tamén o poñemos en riba da mesa. Cela non comparte a visión catastrofista do PP, pero tampouco o relato idílico que asegura está a dar Martiño Noriega. O voceiro nacionalista cree que ao goberno faltoulle autocrítica. Mentres, os populares presentaron unha proposición para debater no pleno ordinario de xuño na que lle piden ao goberno que faga unha diagnose dos muros que pechan boa parte das urbanizacións do barrio de Fontiñas. O pasado día 12 rexistrábase o derrubo dun muro da rúa Moscova, un incidente que pon de manifestos problemas estruturais que sofren os peches das urbanizacións do barrio de Fontiñas. É por iso que o PP vai presentar unha proposición no pleno ordinario de xuño, pedindo a elaboración dunha diagnose xeral da situación. No limitarse, que lo está haciendo, a reparar el muro que ha caído en la Rúa de Moscova, sino hacer un diagnóstico general. Entonces, nuestra propuesta, que esperemos que sea apoyada por todos los grupos, porque es una cosa, entendemos que bastante lógica, es que además de la reparación del muro que se ha caído ahora, que el Concello haga un diagnóstico general y haga también un plan de mantenimiento, porque algunas de las patologías, no todas, pero alguna de las patologías está vinculada a la falta de drenaje. Todo isto nun venres no que a Xunta de Goberno adxudicaba 6 dos 10 postos da nave 5 da Praza de Abastos. Este novo procedimento permitirá ter as instalacións ao 70% e será necesario abrir outro concurso para encher os 3 postos que faltan. Tras un primeiro concurso no que só se adxudicou un dos 10 postos dispoñibles na nave 5, hoxe adxudicáronse na Xunta de Goberno outros 10 postos. Aínda así o proceso non remata, xa que quedan outros 3 postos sen dono, que se sacarán a concurso en breve. Constanos que hai xente interesada na cobertura tanto de 2 postos que na primeira quenda se renunciara unha vez conseguidos para poder ser explotada, como un terceiro para ter a ocupación do 100%, e somos optimistas de que cara ao verán a nave 5 este cunha cobertura do 100%. Na Xunta de Goberno de hoxe tamén se lle deu luz verde o inicio da recepción das obras da Casa da Muller que poderían abrir as súas portas nas vindeiras semanas. Ademais, aprobáronse os prazos de reserva de praza dos comedores escolares pro vindeiro curso. Este trámite iníciase sen ter sacado a licitación ao concurso para a xestión do servizo e que o Concello está pendente de asinar o convenio anual ca Xunta para iniciar a tramitación. Sentade vos seguros, sentide vos seguros é o nome da campaña que pone en marcha dende o luns a Policía Local. O obxectivo é informar e concienciar as familias da necesidade de levar os sistemas de retención infantil correctos para evitar danos graves nos nenos en caso de accidente. Ao longo de 2 semanas, os axentes levarán a iniciativa á rúa, concretamente ás inmediacións dos centros educativos. Alí explicarán os pais e nais a colocación correcta da cadeira ou correxirán erros. Tamén haberá charlas, terán lugar os días 14 e 15 de xuño no Hospital Clínico e o 16 e 17 no Centro Sociocultural do Ensanche. Segundo Diana Parente, coordinadora de Seguridade Viaria da Policía Local, é necesario que as familias coñezan a normativa e como vai variando ano a ano.
Hai uns elevadores que moitas familias os usan, que é como un quitamultas, donde o que evitan é a multa de 200 euros ou os 3 puntos, pero realmente non son seguros para os nenos. Ante un impacto, o elevador pódese desplazar de debaixo do neno e o cinturón non fai o seu uso. Entón, o que se recomenda tamén é que os nenos do último grupo, as sillas veñan con respaldo. A normativa é moi dinámica, está en continua modificación. Pero cando compramos a silla o que temos que atender, e a normativa tamén o indica, é as indicacións do propio fabricante. Agora mesmo conviven dúas normativas. Éxito rotundo do programa de visitas guiadas posto en marcha por esta casa para coñecer as novas instalacións do Grupo Correo Gallego ubicadas no polígono da Costa Bella. Desta vez, unha representación da Asociación de Periodistas de Galicia puido coñecer o edificio intelixente que acolle a maior parte dos departamentos da nosa empresa, que está a celebrar o seu 140 aniversario. Coñecedores dos medios de comunicación e moitos deles colaboradores nesta casa. Os representantes da Asociación de Periodistas de Galicia co seu presidente ao fronte, Arturo Maneiro, visitaban as novas instalacións que o Grupo Correo Gallego ven empregando dende comezos de ano no polígono de Costa Bella. Tras facer un percorrido pola sede intelixente que a cuarta cabeceira máis antiga de España ocupa co obxectivo de seguir mellorando e adaptándose ás novas necesidades, o presidente da entidade non puido menos que felicitar o Grupo Correo Gallego pola modernidade e o deseño de inmoble de 7 andares que acolla a maior parte dos departamentos desta casa. Sorpresa por as instalacións, polo diseño exterior, pola cantidad de xente que está traballando aquí, pola modernidade que ten estas instalacións. Xunto a él tamén visitaban a nave no polígono de Costa Bella o presidente de honra da asociación, Ángel Botana, o vicepresidente José Castro, o secretario Javier García, o vogal de comunicación Moncho Paz, a vogal de formación e desenvolvemento María Méndez e o delegado de Pontevedra Martín Fernández. Todos eles sorprendíanse, a pesar do seu coñecemento do mundo xornalístico, da informatización dos procesos e agradecían o servizo que esta empresa presta a todos os galegos. Pareceme magnífica a iniciativa que tedes de achegar a actividade do xornal ao conxunto da sociedade. Eu creo que é unha iniciativa que deberían ter tamén o conxunto dos medios en Galicia. De feito, lembro cando era un raparigo, prácticamente, pois nós, como un dos exercicios que nos poñían en bacharelato, hai 30 anos, era precisamente visitar a instalación dun medio de comunicación e facer unha reportaxe sobre iso. Durante a visita, acompañados polo persoal do Centro de Edición e polo persoal da empresa, percorreron a redacción, o Departamento de Comercial e Marketing, a terraza ou o Centro de Edición. Sen excepción, todos eles marchaban realmente satisfeitos ca modernidade que o cambio de ubicación lle está a dar o xornal da capital galega, que está a celebrar os seus 140 anos de historia. Imos a Taguiño, no Concello de Ribeira, porque a Casa da Tía Elisa propón unha das ofertas hostaleiras máis interesantes da costa galega. Hoxe visitamos este novo establecemento. A Casa da Tía Elisa é unha construcción orixinal de 1920 que na actualidade propón unha das ofertas hostaleiras máis interesantes do pobo de Aguiño. O baixo que alberga o restaurante mantén o seu estado orixinal, co muro de pedra. A cociña da Casa da Tía Elisa é sinxela, tradicional e autóctona, e en cada prato, elaborado con esmero e cariño, resalta a excelente materia prima da zona. Din os expertos que a calidade da auga de Aguiño, pola temperatura e un hábitat de nutrientes único no mundo, fai que o peixe e os mariscos deste paraíso das Rías Baixas teñan un sabor intenso e característico. O primeiro andar da Casa da Tía Elisa consta de 2 apartamentos e o segundo cun ático para hospedar a visitantes que apostan pola tranquilidade e a calidade. Amplos espazos e unhas maravillosas vistas. Dende os seus ventanais e terrazas pódese desfrutar das illas atlánticas, da ría e do océano. Unha paisaxe única para descansar a mente. A Casa da Tía Elisa, un lugar único para recrear todos os nosos sentidos. A Casa da Tía Elisa, un espazo para perderse do mundo. No pobo mariñeiro de Aguiño, onde remata a terra e o mar faise camiño.
Os nosos veciños portugueses están a promocionar o que aseguran é o evento musical do ano. Falamos da EDP Beach Party, un evento que reunirá os mellores DJs do mundo en Matosiños o 30 de xuño e o 1 de xullo. Haberá autobuses para viaxar dende Galicia. A Oficina de Turismo de Portugal na Rúa do Vilar acolleu a presentación do EDP Beach Party, unha cita de música electrónica que se vai celebrar na praia de Aterro Norte en Matosiños o 30 de xuño e o 1 de xullo. Trátase da 10ª edición deste festival que contará no seu cartel con DJs de renome como Martin Garrix. Dende a organización amonsábanse encantados de poder presentar o evento en Galicia, tendo en conta que nos últimos anos o EDP Beach Party contou con gran afluencia de público da nosa comunidade. De feito, lembran, haberá buses directos para acudir ao festival dende aquí. O tempo continuará inestable na fin de semana con algunha treboada máis. Todos os detalles agora da man de Meteo Galicia. Os sábados ceos estarán parcialmente cubertos, con chubascos ocasionalmente de carácter tormentoso, máis probables a partir do mediodía nas provincias de Lugo e Ourense. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso e as máximas quedarán sen cambios significativos. O domingo os ceos permanecerán con nubes e claros pola mañá e con chubascos ocasionalmente de carácter tormentoso, máis probables a partir do mediodía no interior. As temperaturas non terán cambios significativos e os ventos soprarán frouxos de dirección variable. O luns agárdanos unha situación intermedia entre as baixas e as altas presións. Deste xeito esperanse ceos anubrados. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso en xeral, acas na costa de Lugo, onde estarán en ascenso. Os ventos serán frouxos de compoñente norte. O sábado en Compostela amenceremos con ceos anubrados e cara a tarde alternarán nubes e claros. As temperaturas máximas subirán ata os 25 graus e as mínimas baixarán ata os 12. O domingo agárdanos unha xornada de ceos anubrados. As temperaturas máximas baixarán ata os 23 graus e as mínimas manteránse nos 12. O luns despertaremos con ceos anubrados e cara a tarde aparecerán algúns claros. As temperaturas máximas baixarán ata os 22 graus e as mínimas ata os 9. O vento será feble do noroeste. De cara a fin de semana repasamos os actos culturais que cada día lles achegamos na nosa axenda cultural. Así rematamos o relato informativo deste venres en Santiago. Agora toca tempo de entrevistas no Preguntoiro. Desta vez Silvia Castiñeiras recibe a José Nieto, catedrático de Análise Matemática da Universidade de Santiago. Nos volvemos o luns. Que pasen unha feliz xornada e unha boa fin de semana.